Moi bo día, hoxe nos atopamos para un novo capítulo de Camiñando pola Terra e nos desplazamos hasta o val do río Louro, ao chamado tamén a Louriñas, Terras de Mos. E aquí, xunto a este compañeiro, sabedes aquí, de outros tempos, de outras épocas, inmortalizado, nos atopamos no campo de Penacova, que onde se fai a festa da prehistoria. Temos dous invitados especiais que nos van a axudar na ruta de hoxe, que é a PR67. É dicir, vamos a subir dende aquí a Terras de Mos un poquinho en coche, a zona, tamén chamo o Camiño Histórico, a zona máis alta, hacia Serra do Galleiro, dende ali, que, bueno, se pode subir en coche, paremos andando, que está en parte sinalizada, pois iremos a diferentes zonas, como Castelo de Mos, ao espectacular lugar das Barandas, e se pode, o tempo acompaña, porque está un pouco regular, con amenaza de choiva, pois tamén subiremos o Pico Salgueirón, o segundo máis alto de Mos e o segundo máis alto de Ponteareas. E agora, con este home como testigo, arrancamos con este nova aventura de Camiñando pola Terra. Pois agora xa nos atopamos con nosos tres invitados, tres nativos da zona, que é José Luis, que temos aquí, Marcos Escudero e Xelfo, o guía canino que non vai guiar hoxe. E seguimos estando, como vedes, no campo do Penedo de, como é? De Penacova, que é onde se fai a festa da prehistoria, que vemos que xa leva, pois, canto tempo leva? Pois nada, 16 anos que cumplimos este ano, 17, perdón, a 16ª foi o ano anterior, este ano, 17ª. Nada, esperemos chegar polo menos aos 25, depois xa miraremos. Polo menos ás bodas de plata, que? Claro. E en que época se fai, máis ou menos? A festa faise sempre en agosto, segundo fin de semana, primeiro, bueno, dependendo, a veces este ano me parece que vai cadrar o primeiro. Primeiro, bueno, pois pues, así, en época non de agosto, cando cadran casi todas, non? De da Terra Galaica. E agora, bueno, vou falar tamén un pouquinho, non sei se tedes algo máis que dicir da festa, algún ánimo para que a xente veña, algún... Non, bueno, que a xente que queira recordar aqueles tempos, vivir un pouco como se vivía, como vivían os nosos antepasados máis cavernícolas, pois que se anime a vir aquí, porque aparte de vivir un fin de semana en chozas e tal, pois sempre facemos obradoiros de como facer lume, como facer petroglifos, como cazar con azagallas, bueno, hasta rituales, como que hai aquí, ¿no? Hasta rituales como que fixeste este ano pasado. Porque iba a decirvos ahora xa para salir, bueno, para acá arriba, o que queira facer un petroglifo dos poucos lugares onde pode facer un petroglifo indirecto, sigue sendo aquí, que bueno, ano pasado entre outras colaborei hasta un destes, ¿sabes? E agora, bueno, vamos a subir entón hacia as Barandas, tamén que están eles aquí que coñece mellor a ruta, que son do lado de Mos, non somos do lado de Ponteareas, a parte de Riba de Teda, parroquia que pega para outro lado, pero eles é a súa ruta daqui, coñecen mellor. Mais ou menos, va a ser un roteiro histórico, que épocas mais ou menos vamos a tocar? Casi que desde a prehistoria ata... Sí, vamos a... Si nos dá tempo... Si nos dá tempo, e o tempo axuda. Pois iremos desde o... Bueno, desde a época das cavernas, porque vamos a visitar a algunhas cavernas que tuveron que estar habitadas. Sí, claro. Son graníticas, pero probablemente estuveron habitadas. Hasta vamos a pasar polo calcolítico, a idade do bronce, hasta a época medieval. Sí, polo que vamos a viaxar, aparte por un camiño histórico tamén, que parece estar transcurrido desde a época, pois, como dice el presidente das cavernas, hasta a época medieval, que foi hasta Camiño Real, e bueno, pois entón arrancamos, esperemos que o tempo acompañe, e comezamos este capítulo de Camiñando pola Terra. Bom, pois agora vamos a subir un pouquiño en carro, porque mirando o tempo como está bastante malo para... Bueno, malo non está, pero amenaza a choiva, está moi húmido, entón subimos un pouquiño hasta as Barandas, e pasamos a parte asfaltada, e logo dende aí pois xa comezamos esta ruta andando, que é o sendeiro histórico de Mos. E vos parece que estes dous compañeros de ruta nos levan a unha película de Stephen King, para gravar este Camiñando pola Terra. Dá un pouco de medo, solo falta casi que parte por aí hasta Estántigo, a Nena da Curva, ou sabe Dios ou que. Campo de cabra. Ah, pois sí, que está instalado, sí. Este, aparte que... Aparte este vos tirado o muro. Tengo esquina. Ti mira aquí este hombre donde me mete. Pois chegamos ao primeiro punto do día, e agora estamos no que se conoce como aquí xa na Serra do Galleiro, está moi cerrado o día, pero parece que pode que abra, pode. E estamos no chamado Castelo de Mos, onde se está, bueno, pois aquí un antigo castelo medieval, nesta pedra que está, pois, para chegar casi que facer alpinismo a ela,
pues está en un sitio que es un viciador increíble, de que aquí ahora hoxe se empieza así a ver poco, pero bueno, empieza a abrir, y bueno, nos contarán algo, ¿eh? Porque te conserva lendas, bueno, más o menos lo que ven siendo Castelo de Mos, más o menos, ¿no? Un sitio, bueno, medieval, un castelo, ¿no? Sí, a ver, de toda pinta de ser una torre de vigilancia, para, no sé, una guarnición pequeña de gente, para vigilar o paso entre Mos y Ponteareas. Sí, ruta comercial. Que luego íbamos a ver por dónde va o paso. Bueno, o castelo de Mos, conocido como Castelo de Mos por los vecinos, tengo un irmán que está ahí al lado, que es Castelo Pequeño. Este es el Castelo Grande, o que está ahí al lado es el Castelo Pequeño. Ainda que el Castelo Pequeño no es un castelo, pero es por asociación, sí, son dos penedos similares. El castelo, pues aparte de verse ya las marcas de... Sí, pero como esta que tenemos aquí, quieres grabar, las marcas donde estaban los antiguos muros asentados del castelo. Sí, donde estaban asentadas las pedras. Pues aparte de eso, pues o castelo garda a típica lenda das tres traves de alquitrán, de ouro, de prata, que si un veciño pues atopa de alquitrán, pues queda envenenado, ¿no? Sí, en este caso me parece que o penedo queda preso dentro do penedo. Queda sí, preso. Sí. Y después tengo otra lenda muy curiosa que podemos... Sí, cortamos aquí y luego buscamos sitio mejor, porque se parece aparte con otras que coñezo, que poco a poco caminando por la tierra veré esa conexión, y en la que estén en sitios diferentes de estos penedos, la historia que tuvieron, y la conexión que quedó en el folclore de la gente. Bueno, pues otra de las lendas que tiene este castelo es la lenda de la pegada do caballo do Mouro, que en otros sitios es la pegada do caballo de Santiago. Pues contan los más bellos que un caballo chimpou desde aquí arriba, desde o penedo do castelo, pegou un chimpo, e ali donde está sinalando José Luis, pois deixou a pegada o caballo do Mouro, do chimpo que deu. Noutros sitios, pois a lenda se repite, pero o caballo é o caballo de Santiago. Sí. Concretamente na outra banda do Val, na Serra do Galiñeiro, volves a repetir esta lenda, pero aí nese caso o caballo de Santiago. Sí, bueno, en nos en Ponteareas, no famoso castelo a Picaraña co castelo sobre o solado, temos a mesma lenda prácticamente, pero un cabalero cristián escapando dos mouros. E posteriormente, xa no final da Idade Media, na altea de Media, de baixa Idade Media, perdón, aparece a mesma lenda outra vez, pero é Pedro Madruga. Pedro Madruga, o señor destas terras, o noso rei, como chamaban, escapando os irmandiños, no penedo que tamén hubo un castelo de alta Picaraña, onde está a ferradura, porque foi unha ferradura similar a eso, pega un salto e chega a Vila Sobrosa escapando pois dos seus inimigos. É dicir, é algo común que pouco a pouco, encaminhando pola terra, vos iremos explicando e ver esas conexións que hai entre estes lugares. Selfo, ven pa aquí, hombre. Bom, pois isto que temos aquí, que se quedou soliño cando talaron estes eucaliptos fai nada, é un rusco que nós no Val do Tea tamén o chamamos unha zouta Cristo. O sea, aquí o nome popular é rusco tamén, non? Pois non sei, o sea, eu chamolle rusco, pero non por... Pois, alá de Ceuta Cristo, se pode dicir que está en perigo de extinción. É un árbol que non se ve moito, é parecido a cibro, pero en plan máis arbusto, máis pequeniño, e dá tan frutiños vermellos. E, bon, aquí pues, tedes un exemplo que posiblemente, como dicimos aquí, vai a caer morrendo, porque quedou sin sombra. E, bueno, pero aquí está o que queda del. Bueno, pues llegamos a un sitio que es de los más hermosos que vamos a ver en la ruta de Ose, del lado de Mos, claramente. Que es las Parandas. Bueno, estos otros compañeros, hasta supongo que Selfo, conocerán mucho lo que vi un poco, hasta de pequeños, ¿no? Viñan aquí porque ya veréis cómo esto por dentro. Parece un auténtico laberinto y un auténtico balcón. Ahora se nos quieren comentar si ahora hasta de pequeños que viñan aquí y demás. Ah, pues esto para mí que era la zona de Xojos hasta la juventud. Viñamos aquí a acampar y a pasar a veces fines de semana enteros. Porque, o que decía Johnny, xa veredes que isto dentro é como
como entrar nun mundo perdido. Pero un plan parque hasta atracción, sí, ¿no? Sí, sí, é un laberinto de covas graníticas que bueno, vamos a ver cómo salen las imágenes, que nunca van a contar o que de verdad se sienten. Se va a ver aquí dentro. O sea, ¿cómo se vamos a entrar? Se digo, en un parque de atracciones, pero así, abierto, natural, para todo el mundo. Así que vamos para adentro. No hay que pagar entrada, ¿no? Sí, entrada es un poco... Este es el precio de entrada. No hay más entrada, pero es un poco complicadilla. A ver cómo entramos por aquí. Esto parecía un poquito más fácil lo que nos vendieron en un principio. No voy a subir, hay que apoyar un pie aquí. Se lleva el bastón, meter por una gueta aquí, un bastón, de poquito a poco, arrastrando el culete, porque aparte pasa aquí pequeño. ¡Ay, Selfo! ¡Que me ataca Selfo! Y todos andando. ¡Avante! Sí, sí, vamos. En plan. Aquí se estreita, Este va para mantener la línea, como engordes un par de kilos más, por aquí ya no coches, ¿eh? Este es otaño. A ver, sí, petan a comer el sol. Yo me llamo Danilo, Monte del Castelo. Estamos aquí y bueno, mirad, me mete este hombre, ¿eh? Pues Luis, ¿eh? Me cae un tío, lo encontré por aquí, ni balando, ni balando, no se topan ni con GPS. Queremos nos que veña xente, que xente veña aquí e que disfrute do. Estamos dando un pequeno campamento de asentamento que bueno, que non fai moito, estuveron aquí asentantes, vamos. E nos confiamos que anden por aquí, que se escaparan. Unha pequena estrutura, leña, é dicir, lume. Selfo, busca por aí. Acondicionado talmente. Pois pues isto é unha ruta histórica ou prehistórica, porque nunca sabes o que te vas a topar. Mirade que sitio improvisamos para comer un pequeno almorzo. Entonces, aquí chegaron a vir espeleólogos, ¿no? En esta zona das barandas. Sí. Bueno, es que nos dixeron que aí, bueno, aí donde nacía agua antes, hai o musgo este, un líquen fluorescente, non sei agora como dixamos. Pero un líquen que agora seguro que coa agua non hai tanto. Pero daquela vez, cando viñemos que ainda nacía agua aí, mirabas aí pa fondo e mirabas... Reflectante, sí. Por un pouco me galletas. Este comendo. Selfo. Selfo. Non podo comer chocolate, que? No, chocolate non é bo. Digo, che é malo, pescando, chocolate. Espero que pasadelo tamén. Aí hai todo chocolate agora. Un ano. Na festa da prehistoria, vi unha tía que facía galletas. Que facía galletas así con forma, como... Bueno, viña a facelas e a vendelas, non? Que eran de Landra. No, era outra. Sí. Como era o rollo temático da prehistoria, facía galletas con forma de hueso, de dinosaurio, sí, de tal e cual. ¿No? E colleu a acabar, as que lle sobraran, deu-nos unha bolsa. Eu metín a bolsa na furgoneta, cheguei a casa, descarguei todo, así, de golpe, toda a ferramenta, claro, claro. Todas as cousas da festa e tal. Descarguei todo ali enriba dunha pedra, e colleu o can, este non, outro. Collo foi a bolsa e jalou a bolsa das galletas enteira. Eu cheguei a casa e mirei aquel can cos ollos hinchaos, así rojos, e eu digo, hostia, este can que fumou hasta que me din conta, pero casi morre, Que malo. O azúcar en xeral. Se comeu todas, pero por unha non vai morrer. Ora, se come todas, meu... Pois aproveitando esta... Bueno, echimos un poquinho o papo. E aproveitando que está despesando o día, o fondo, hai unha nube alta que non quere marchar, que é que está amenazando que a chove, que hai unha gota. Pero mira que paisaxe temos atrás que está empezando a abrir o que é a zona de Val, a zona de Mos. Nos van a contar aquí de donde posiblemente, seguramente, a posibilidade máis alta de que veña a propia palabra Mos, non? Que dá nome a este concello. Sí, o nome de Mos, que por certo, logo cando editedes o vídeo, tedes que poñerlle o acento en riba da O. Mos se acentúa sempre, nós sempre estamos con esa teima. Mos sempre nos enseñaron de pequenos que viña das moas dos muiños. Mentira, falso, abaixo. Mos ven de molis, mole, que non ven de molis da moa,
do muiño nin das moas de dentais, no. Molis ven de mole, mole. E ven destas moles, estas moas, pedras como esta, sí, penedos como estes, graníticos, que son os que lle dan nombre de verdad a este concello. Que o documento máis antigo que fai referencia fala do século XII, fala de Terra de Molis, situada no Val da Louriña. Sí. E para os que coñecedes o Val da Louriña, vedes o Faro de Budiño, o Castelo de Cans e todos estes penedos que hai á banda esquerda do Louro, e vos dades conta de que sí que é unha terra de moles. Moles. Sin ser máis este lugar das barandas, non? Moles. Sin ir máis lexos, mellor expresado, imposible ejemplo. Pois bumba. Nada, aí queda mos con acento. Recordade, na O, bumba, tilde. Preguntamos aquí se é un árbol voador ou un árbol suicida. Vos que credes? Eso que está aí entre metiro e non metiro. Pero bueno, o fulano ainda perdura, ainda está aí. Sobrevivindo, casi come a pedra. Xademos que fermosa esta zona que vai dende as barandas hasta o paso do Marco de Mos ou a Mamo do Salgueirón. Na zona que se parece hasta moito, a mí me recorda os Pirineos, con estes piñeiros tan antigos, este paisaxe tan verde empedrado. É unha zona pois preciosa para subir dun desnivel tranquilo, pois cara a parte alta da Serra Montana do Galleiro. Temas que eu recordo nevar, Pois continuamos collendo altura, ahora xa estamos nunha zona máis de montana. Detrás miña xa cambiamos de vertente, porque estamos nun lado que pea hacia os Durbales. Este xa o Val do Tea, as terras do condado, nosas terras de Pontareas, Mondariz. Ver que aquí a paisaxe, antes hasta que o camiño foi unha paisaxe máis cerrada, con máis bosque, máis penedos, máis cerrado de aquí, pois xa a estar máis alto na montana se abre. Mirar que día temos, é dicir, claros, a veces chove, bueno, un día... revolto, de primavera, revolto en xeral, de temperatura está ben. E agora sí, vamos a enseñarvos un lugar moi emblemático desta zona que o temos justo aquí detrás nosa, que é a Mamo de Salgueirón. E por esta mesma Mamo, porque foi danada a varias ocasións, é dicir, unha Mamo, un monumento funerario prehistórico, seguimos falando de época prehistórica, fixo que colectivos deste lado do Tea, máis do outro, onde son Marcos e José Luis, empezaramos a traballar xuntos e creamos hasta unhas xornadas que se fan en verán, que ahora comentaremos un pouco. Bueno, para así romper o xeo ca Mamua, que opinades de bordar xornadas así máis ou menos a... A ver, as xornadas... Un hermanamento, bueno. As xornadas, como calquer hermanamento entre dous povos, pois, solo por iso xa merece a pena. Xa parece a pena, non? E despois, tamén, o motivo das xornadas, que foi que esta Mamua non se seguira estragando empezando por esta Mamua, todo o resto do patrimonio arqueolóxico, pois penso que xa o motivo xa, sí, xa é suficiente. Xa dá para todo. Mm. E unir unha montaña que separa dous vales, que sirva para, tamén non para separar, sino neste caso para unir, pois é unha cousa bonita, non? Sí, partilamos dous anos, no primeiro ano xuntamos nos colectivos do lado de Pontareas e do lado de Mos, pero neste último ano xa que fomos hacia aquel lado, hacia o Galleiro, que é a reina destas montañas, un poquinho máis ao norte, tamén viñeron os de Pazos de Borbén, é dicir, xa tres concellos diferentes, que máis ou menos que foi en setembro, por aí, cando cadra. Sí, creo. Setembro, hacia setembro, máis ou menos, pomos a data de subida, é dicir, súbese tres vertentes agora mesmo, Pontareas, Mos, Pazos de Borbén, nos atopamos solamente no cumio do Galleiro, que é o que máis nos une, porque nos une máis os tres concellos, e aí, bueno, pois xantamos xuntos, contamos contos, vemos todo o patrimonio, e compartimos cultura entre os tres concellos e vales. E agora, antes de marchar, vamos a ensinar o que foi o epicentro desta xuntanza que fixemos, non? Que foi os danos en esta Mamua que, como vemos, sigue sin resolverse e sigue estando danada, non? Vamos a ver por aquí. Pois, como decíamos, mirar o dano que está facendo na Mamua, porque, bueno, ese é o Cubio Salgueirón, que será o final da nosa ruta de hoxe. Bueno, pois empezaron a baixar bicicletas. Pero a partir de empezou a baixar un pouco de todo, non? Xente andando, sei que, bueno, un pouco de todo.
que o peor. Claro, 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 claro. E o que pasa que a mamá está aquí debaixo, aí vedes o montículo, non? Que está elevado. Mamá vende teta, non? Que queda... Cire, os dolmen ven sendo pétreo, non? Unha estructura pétrea, funerario, cunha cámara, pero... Eles enterraban, entón, queda en forma de mamá, de teta, no terreo, abultada. E deben o nombre, e vedes que está, pois, afundíndose, non? Que cada vez se vai detirando le ambos xa, non sei, aquí intentando buscar solucións, non? Pero seguimos casi como estábamos, non? Pouco se avanzou hasta ahora. Sí, co pouco que custa facer un balado de protección. E un pouco de información, pois, pues, é o que hai aquí. Simplemente para que as motos non pasen por aquí, que é o que máis estraga, non? Sí, sí, sí. E bon, e con esto e un bizcoito, nos vamos a intentar facer o ataque a Cumio Noso particular. Pola subida o imposible. Pola imposible, sí, que a siguiente, pola imposible. Os carras de aquí chaman ya esta subida o imposible. E por eso se quedan sin gas antes de chegar arriba. Aproveitamos que ahora fai un pouco tamén o día se abre, e aquí, bueno, pues tamén Marcos e José Luis, eles xa baixan para baixo. Bueno, vamos a continuar un pouco para arriba, tentar o Cumio. Bueno, pues un placer que estar contando con vos. Seguimos compartindo información, cultura e actividades. Como esta, bon. Igualmente, para vernos para outra. Se non se reveremos nas xornadas de irmanamento, nos veremos na festa prehistoria. Así que un seu diño e veña, nos animarse e vide a festa da prehistoria. Unga, unga. Unga, unga, de cañaca, glu glu e ñan ñan. Sí, que tamén hai que pasalo ben, Na frente nosa estamos xa moi pretiño do Cumio Salguerón, que está aquí detrás. E isto que chaman o cortalumes do imposible, sobre todo os que veñen aquí en moto de trial, porque chaman imposible porque dicen que é imposible de subilo, non? A gas, porque ten moitísimo, e aquí non parece tanto, moitísimo de nivel, tanto que se vas andando por aí, hai tramos que casi faz escalada para chegar ao Cumio, que estamos pois errada, estamos a do noso intento de Cumio a tiro de pedra. Pois para esquivar o imposible, porque quedou moi escarbado polas motos, con moito desnivel, hai este camiño que fixo auga, que bordea o Cumio Salgueirón, pois, bueno, pois que subimos andando, por onde soemos subir, non? Aproveitando, pois, este, non? E aí está todo pisado, pois, deso, de persoas que facemos andando, que convertirse xa na subida tradicional, non? O Salgueirón, agora. Pois xa, piques de caramelo do Cumio Salgueirón, está vendo aquí unhas flores moi xeitosiñas, similares margaritas, pero que aparecen aquí moito xa a 600 metros, que onde estamos de altitude, que están aquí en cor amarela, se as vedes, moi bonitas, e tamén as hai en cor branca. Bueno, buscaremos na casa o que son, a verdad que a nos gusta bastante o tema das flores, sobre todo a Tania, e buscaremos a ver que poden ser. Están aquí entre toxeiras, carrasco, que como echamos aquí a estas violetas que hai por aquí, e bueno, mirar que o paisaxe, pois xa é moi bonito, non? Moi fermosiño, xeitoso. Se comeza a ver hasta o mar ao fondo, a ver se dende arriba podemos facer unha vista de páxaro pois bonita, con moita vista e moito campo aberto para poder ver. Temos aquí unha vista dende máis arriba, que cerca do Cumio, do Pico Salgueirón, imposible, dende arriba de todo. Fixaos que desnivel ten hasta aquí, aparte con pedra polo medio. Eu non quero imaginar se aquí esta montaña estuvera máis po interior, estuvera máis altura, e nevara aquí, Dios mío querido, se hubiera xeo por aquí. Menudo sitio para escalar en xeo que teríamos aquí, cando menos con dificultad alta, vamos. Estamos xa casi a punto de facer Cumio. Mira, parece aquí un montañero andando por riba os toxos, esta forma de toxe. E toca o tramo de Toxeira, que é o último tramo. Está aquí un fito para señalar un montón de pedras, un mollón. Vamos a entrar. E esta época, ainda non tanto, pero máis no verán, cuidadinho con estes pases de toxos, porque soen estar cheos, cheos de garrapatas e outros bichos que nos poden facer bastante mal. Yo no sé si lo voy a hacer.
pues después de noso asalto hacia o cumio conseguimos llegar, grabamos a subida, como vistes, confundíme, un fallo meu por ir grabando en unha tal. Metí por la zona de pedra, siempre por la zona de camino. Bueno, fixémonos así un poquillo hasta más alpino, ¿no? Más aitosillo. Pero que sepades que por donde vamos a baixar ahora es mucho más fácil. Es un carreiro que a veces está un poquillo empinado, pero mucho más fácil que por donde vivimos, ¿eh? Es decir, sin duda ninguna. Y aquí está un poquillo de vento, eso sí. Debemos estar a unos 11, 12 grados por lo móvil. Y estamos no cumio, no pico Saguirón, 633 metros. Es la irmá pequeña do Galleiro que tenemos ahí atrás, que más alto de esta serra. Con 743 que quedará para otra, y ahora vamos a hacer una vista de pájaro que está todo día regular, pero a ver qué podemos ver hoy aquí, porque normalmente de aquí las vistas son increíbles, tanto cara a las terras de Rías, de Ría de Vigo, como para las terras do interior. Así que vamos a subir ese peneo de ahí y ahora pues os enseñaré lo que se ve desde aquí. Subido a pedra xa do que o Salgueirón, vamos a ver que vista máis xeitosa ver de aquí. Vamos a empezar, ainda que está moi brumoso, cara onde se pon o sol, cara occidente, cara mar, cara Vigo, que de aquí se ve. Vemos aquí o alto de Puxeiros, detrás casi non se ve, se deberían ver así Yarcíes, parte arriba de Vigo, pero se pode ver algo resplandoroso, pero casi non se ve nada, porque está moi brumoso. Aquí a cidade de Vigo, co monto do Castro arriba, famoso. Vamos tal, detrás vemos a liña, a última que se ve atrás, que son os montes da Serra do Morrazo, de Faro de Domallo, que está aquí enfrente, se ve un pouco mal, pero este é o Faro de Domallo, o rei desas montanas. Aquí vemos a enseada de San Simón, nas terras de Redondela, calle San Simón no medio. Vamos a seguir xeando para aquí, e temos a raíña destas montañas, que é o Galleiro, o rei desta montana. Vemos unha mole pedrosa que é. Agora xa cambiamos de vertente, nos vamos cara ao interior, cara ao Valdotea e ao Paradante, é dicir, marchamos as terras do mar. Aí ao fondo estaría a Cotoeira, que está moi brumosa, que subímola no primeiro episodio ou reportaxe que había en Doblaterra, que sería esta. Detrás están os montes do Suído, que apenas se ven, tanto é moi brumosos. Aquí xa entramos no Alto Valdotea, terras de Covelo, terras de Mondariz. O fondo estarían, o fondo daquelas montas que apenas se ven, o que o Faro de Avión. Empezamos a engancharse a Covaldotea, e estas que vemos aquí máis inmediatas son os montes da Picaraña, o Monte Landín, a Picaraña. Os montes de Fontefrío ao fondo, que están tamén moi brumosos, seguimos xirando. Aquí temos San no medio, nas terras das Neves, xa chegando pois ao Valdomiño, que engancharía co Valdomiño, que seguiría baixando por aquí, ao fondo, as raíñas destas terras realmente, que son a Serra da Peneda, con casi 1400 metros, que se miran, bueno, pois aí ao moi ao fondo, eso xa é Portugal, toda a Serra da Peneda. Seguimos xirando, vemos aquí o Monte do Castelo, que é o seguir do Salguirón en esta serra, por aquí os montes de Couso, hasta o faro de Budiño, que estaría, bueno, pois por aquí, de aquí casi non se ve, pero estaría por aí. Seguimos xirando, vemos o Montaloya aquí, emblemático, sobre o monte de, bueno, sobre tú e o Valdomiño. Seguimos xirando e vemos aquí, pois, o Galiñeiro, co val do Río Louro, debaixo, o polígono de Mos, e alá ao fondo tamén se un poquinho do polígono das Gándaras de Porriño, xa ao sur terra de Porriño, o norte terra de Mos, e por aquí, bueno, xa volvemos outra vez a Puxeiros, xo que sería a Ría de Vigo, por a que veáis que pena que este día así, porque a gran panorámica que se ve desde este gran mirador que é o pico do Monte Salguirón. Agora, xe que chegamos ao final da nosa aventura de hoxe, aquí en Camiñando pola Terra, agradecer de novo a Marcos Escudero e a José Luis por acompañarnos e enseñarnos parte a súa ruta histórica. Fixemos parte da ruta histórica de Mos, que comecera realmente en Dopazo, onde se fai Ardopazo, nos quedamos un pouco máis arriba, porque ali é máis zona de poboación, na zona onde se fai a festa prehistoria, de Penacova, subimos hasta arriba, bueno, e logo por xa parte alta, Serrana, bueno, nos tuvieron que marchar, fixemos os, e metimos este tramo de Salguirón, ¿no? Facer o cumio do pico Salguirón, o segundo máis alto de Mos, de Pontareas. E como ritual de sempre, das nosas andainas, das nosas aventuriñas e reportaxes, deixamos aquí unha bandeirinha da nosa terra galega, pois neste punto xeodésico, bueno, este pequeno, bueno, que hai aquí para deixar notas, que ha habido o Club Montañero Celta de Vigo, no pico Salguirón, e con él, pois, unha notiña, se algún día subides, a veces, pois, bueno, é un pequeno reflexo que deixamos aquí da nosa aventura de hoxe, non? Que pon que aquí estuvemos para Camiñando pola Terra, Johnny Meigo do Tea e Tania Bouzas, a Mouriña das Terras do Bezo. E así que agora xa, para parte do ritual, vamos a deixar isto aquí dentro, vamos a recoller un pouquinho para que entre a nosa bandeiriña, a nosa notiña no seu interior, e esperemos que se algún día volvemos a subir, pero que sí, porque eu son daqui, é dicir, o Salguirón en parte estará a miña propia parroquia, que é arriba de Tea, e espero que sí. Desde aquí, inda que a cámara lle coste collarme, porque este cumio é pequeniño, cómodo, pero pequeniño.
voy a mandar o último berro pues, de esta aventura, ¿no? Que seguimos caminando por la tierra. Conseguiste entrar. Sí. Estás dentro, qué rápido entrar, che, iba a esta ciudad y me da un tiempo. Espera, espera. Que quede atascado aquí también. Aquí entre nos que tenemos a nosa linguaxe. É o miní, a mamoa.